que va. Os contagios diarios baixan por terceiro día seguido en Galicia. Nas últimas horas detectáronse 4.700 positivos novos, que son 200 menos que na xornada anterior. En total hai 73.000 contagiados, dos que o 99% pasa a enfermidade na súa casa. Hola, boas tardes. De feito, só unha das 7 áreas sanitarias galegas, a de Vigo, se mantén por riba dos 1.000 contaxios novos. Nas outras, os positivos baixan ou mantéñense con cifras moi semellantes ás de onte. Uns datos que apuntan a que Galicia xa está a piques de dobregar a curva de contaxios. Mónica. Sí, efectivamente, os responsables de saúde pública explican que poderíamos estar chegando ao número máximo de casos desta sexta vaga da pandemia. Iso sí, quedarían 2 ou 3 semanas para chegar ao pico hospitalario. Hai moita fatiga na rúa, a maioría dos cidadáns están cansados dunha vaga que foi especialmente alta e especialmente longa, e o que ancellan é que este punto de inflexión sexa por fin definitivo. Estamos llegando al número máximo de casos de COVID detectados por pruebas. A chegada da Omicron multiplicou por 5 as reinfeccións por COVID en só mes e medio. Preto de 65.000 persoas pasaron en España a enfermidade máis dunha vez. Esta mañá falamos con Ana María, que superou a COVID en 2 ocasións. Por primera vez el 1 de octubre. De él hizo un año este octubre pasado. Y ahora volví a cogerlo. Llorera. Porque dije, no puede ser. Otra vez positivo. E o Goberno avanza no seu plan de pagar por circular polas autovías. Fixa febreiro como data clave para implementar as peaxes en toda España. Insiste en que o quere negociar antes cos transportistas, pero apura o anteproxecto e quere telo listo para darlle luz verde en Consello de Ministros o martes 1 de febreiro. O sistema de cobro sería o chamado viñeta, un adhesivo que indica que se pagou por circular pola autovía. Eu creo que é unha excusa, porque para iso se está pagando xa un impuesto de circulación. Xa non están as cousas moi ben, entonces vai ser todo máis complicado. E o Goberno galego vai presentar este venres ao Ministerio de Transportes melloras na rede ferroviaria de alta velocidade en Galicia. Quere cambiar o ancho de vía para que circulen trens máis baratos e competitivos, os chamados ABLO, ata Santiago. Marta. Sí, algo que permitiría unha mellora do servizo pros usuarios que poderían viaxar máis barato a Madrid e non só desde Ourense, tamén desde Santiago. Pero iso só sería posible abrindolle camiño a outros operadores para poder competir co AVE. Operadores que arestora non poden circular por culpa dese ancho de vía. Ter outros operadores privados e que podan competir implica pois máis frecuencias e menor custo de billetes. E o Consello de Ministros aprobou o bono pro alugueiro, que son 250 euros para mozos que teñan contrato de traballo e cobren menos de 24.300 euros ao ano. O que non foi a este Consello de Ministros foi a Lei de Vivenda, que xera discrepancias entre os socios do Executivo e reparos no Consello Xeral do Poder Xudicial. A ministra de Vivenda resta importancia ás advertencias dos xuíces que aseguraron que a lei invadía as competencias das comunidades. Hacer hipótesis sobre un informe que no existe, que no hemos visto, pero en cualquier caso analizaremos, pero con la voluntad de llevar la ley a aprobación al Parlamento, y es una voluntad compartida, unánime, por las formaciones de este Gobierno. E o sector téxtil galego factura 30.000 millóns de euros ao ano e dá traballo a 28.000 persoas. Hoxe estivemos nunha das empresas emblema das 500 marcas que hai na nosa comunidade, en Nanos, a téxtil infantil de referencia en todo o mundo que estrea instalacións en Bergondo. Un exemplo do que Galicia sabe facer, en palabras de Alberto Núñez Feijóo, que lembrou que a Xunta presenta a fondos europeos un proxecto de fábrica téxtil con fibras procedentes da madeira, clave na nosa economía. Conseguir unha fábrica de fibras textís que supoña unha inversión de máis de 800 millóns de euros, que cree 1.500 postos de traballo directo e que provea de materia prima os sectores do textil galegos e os sectores do textil europeos.
E o regatista galego Alberto Viejo xa saiu da UCI. Estaba en coidados intensivos despois dun grave accidente cando se adestraba na ría de Vigo. Caeu ao mar, enredouse cos aparellos quedando debaixo do barco ata que os compañeiros o lograron rescatar. Tivo que ser intervido de urxencia polas feridas internas que sufriu. Alberto é un dos membros da tripulación do Bribón 500, un dos barcos máis laureados da nosa frota deportiva. E muda o día en que a partir de agora imos conmemorar o nacemento dunha das figuras emblemáticas das nosas letras. Rosalía de Castro naceu o 23 de febreiro de 1837 e non o 24 como se pensaba ata agora. A decisión de cambiar a efeméride parte da Fundación Rosalía de Castro. Unha declaración notarial da nai da escritora atopada recentemente confirma esa data. E no tempo temos outra tarde de sol en Galicia cos termómetros a carreira nas Rías Baixas onde as máximas poden chegar aos 20 graus. O vento sopra frouxo do leste.